O tenente de alcalde Luís Ruiz saiu ao paso das queixas de numerosos veciños e tamén dos grupos da oposición pola suba dos seus recibos de auga correspondentes ao terceiro trimestre deste ano. Ruiz sinalou que son un dos concellos co recibo máis baixo da comarca e achacou este incremento aos cambios realizados no Departamento Municipal de Augas e as ferramentas que se empregan para a xestión dos cobros e a realización de lecturas, o que provocou que no último trimestre de 2024 e no primeiro de 2025 as lecturas fosen estimadas. De facer unha estimación á baixa ten como consecuencia que hai un consumo que non se cobra e que queda acumulado. Vale. Esta regularización que se comenzou a facer no segundo trimestre do 25 e sobre todo se fixo no terceiro trimestre do 25, este terceiro trimestre que é o dos meses de verán, bueno, pois é o trimestre que habitualmente máis consumo teñen as familias porque, bueno, pois facemos un uso da agua máis grande que durante outros trimestres. E se une a este trimestre do verán, se unen eses consumos que non se habían facturado con anterioridade e iso provoca que no terceiro trimestre pois haia un recibo máis elevado do que viña sendo habitual por parte dos usuarios do abastecemento municipal e esta é a explicación que temos que dar. Dende o Concello piden desculpas a todos os veciños afectados, aínda que tras as comprobacións realizadas se constatou que as medicións están correctas e que os consumos facturados son reais. Pedir desculpas polo feito este que se produxo de forma extraordinaria este cobro do terceiro trimestre e indicarlle aos veciños que vamos a seguir a traballar de cara a unha digitalización do servicio que é o que outras cidades e povos de maior importancia que o noso pois están camiño de eso, non para que non teñamos que seguir con a lectura manual e cunhas persoas dedicadas a esa lectura e que podamos ter esa lectura de forma digitalizada en calquera momento que o necesitemos e poder facturar xa os consumos de forma moito máis eficiente e moito máis fácil para todos os traballadores que temos no servicio, non? Ruiz quixo contestar tamén aos grupos da oposición, que acusaban o Executivo de deixadez polo mal estado do Servizo Municipal de Augas, algo que negou taxativamente. Non hai deixadez pola nosa parte, nin moito menos. Quen nos antecede a nós no goberno é o Partido Popular, o sea, nós recibimos o departamento como eles o deixan. E eu teño dito en algunha ocasión e eu teño manifestado diante dos veciños, hai que recordar como deixaron eles o departamento e como temos nós agora e todo o que levamos traballado para mellorar este departamento este servicio do abastecemento de agua. Hai que recordar como teñan, por exemplo, o bombeo de abastecemento do lugar de Brazos, como non lo deixaron a nós, porque cando nos o recollemos era o que había montado Velo, vale, era o que había montado Velo e como temos nós agora Brazos, vale, despois de toda a inversión que temos feita en ese bombeo. Por poñer un exemplo. Outro exemplo é o da propia ETAP, os depósitos de agua de onde nós non abastecemos o resto da población e onde se realiza o clorado da auga, como nos deixaron os depósitos, as tubaxes, o Partido Popular, o sea, cando nos chegamos aquí, como estaban aquelas condicións, que incluso había, e xo teño comentado en unha ocasión, había madeiras taponando as fugas que tiñan as tubaxes, isto era o que había cando nos encontramos, e como temos nós ahora mismo o servicio despois do noso paso polo goberno.